yo soy un verdadero desastre. Un desastre. Porque no tengo mucho dinero, ¿entiendes? Pero me gusta la ropa, me gusta la casa, tenerla bonita, me gusta vivir bien, no sé, me gustan muchas cosas. Y además sigo con muchas cosas que hacían hace 60 años. Hablo de servicio en la casa, de 40 cosas, de cómo servir una mesa, todas esas cosas las guardo a rajatabla. No, por eso no, administrar muy mal, ya te digo, que muy mal, no tiene nada que ver una cosa con la otra. Administrar francamente mal. No sé economizar. No sé si administro mal, no sé economizar. Claro que es necesario. Hombre, hay muchísimos edificios, por ejemplo, pues, yo qué sé, en este momento, me dio mucha pena el hospital, por ejemplo, una pena horrorosa, y cuando paso por allí se me caen las manos los pies. También, ya aparte del edificio, que me gusta, aparte del edificio, pues claro, pienso en la cantidad de gente que ha trabajado allí, que ha dejado parte de su vida trabajando. Entonces eso, no sé si me toca también un poquito, ¿no? Por mi marido me toca un poco esa parte sentimental, pero realmente me da pena. Me da pena, me daría muchísima pena el Círculo de las Artes, que desapareciera porque es precioso. Me dio pena el Casino de Lugo, que desapareciera. Eran unos bailes estupendos, éramos toda una familia. Cuando vengo aquí siempre comento, digo, claro, está tan distinto, pero yo qué sé, amo este edificio, muchísimo. Aquí nacieron 2 hijos míos y después he visto trabajar tanto a los del sanatorio, a los 4, pero hablo de mi marido, que es el que más veía, y sobre todo que era el que atendía por las noches, que tenía que levantarse por las noches. Y le veía cómo se levantaba una vez, otra vez, cómo estaba, que nunca se quejó de que pudiera estar sin dormir. Todo ese amor que ponía al enfermo, a la enferma en este caso, todo ese amor lo recuerdo muchísimo y por eso sigo amando, aunque está completamente distinto, sigo amando este sitio muchísimo. Cuando le hicieron el homenaje, fíjate, nada, un mes antes de morirse, eran 30.000 los que había traído, que ya es una ciudad, pero eran 30.000, que son muchos chicos. Así es que hay una generación que toda esa generación es que nació de manos de Bernardino. Y además es que Bernardino amaba por encima de todo su profesión. A vela do bautismo decían que realmente que pasaba tal, non que o día que morres, non? Pois a vela que che encenderon o día que te bautizaron ven desde a iglesia onde te bautizaches as fachas encima do lousao da tua casa, onde vas a morrer ou onde vas. Ben, pois sí, pero tampouco así. Un paisano que resulta que, bueno, eu agora naquela casa teño moita relación, é un paisano que, bueno, este que hai agora, pois que non ten xa nada que ver, veu casarse ali e tal, pero é unha persona moi interesada nesas cousas. Entón, é un paisano que parece ser que tuvo mal de amores, cunha criada, o pai e a mãe non o deixaban casar e andar ca criada, despois, bueno, algo así pasou, eso díceme agora o que hai agora ali na casa. E o tipo resulta que aprendeu a zapateiro, un señor, era algo, pois, tiña algo de chepa, algo contrafeito, e resulta que o zapateiro, pois, bueno, debía de ter algunha historia de especial
de magia ou algo así, non? E o tío debeulle de enseñar algúns trucos. Facía cousas moi raras, bueno, ali a xente, pero aínda hoxe o pueblo é como unha rémora que ten aí e o tipo este pois morreu fai máis de 50 anos, fai ao mellor 70 anos, non? Eu xa non o acordo, teño 53. E o tío, pois, bueno, facía cousas raras, pois, eslumiaba no lousado, pois, desaparecían cousas, había ruídos, bueno, unha cousa moi rara. Aí vai cun tipo, estos son cousas que despois quedaron na leyenda do pueblo, non? Vai cun tipo, van a unha festa, e viñan moi cansados, e ali, non lexo xa do pueblo, sentáronse, bueno, había lunar, e dicenlle o tipo este, oiches, se queres mando vir un coche de cabalos, xa que non había coches ainda, e que nos leva a casa. E o outro, pois, tomoulle a coña e dixo, pois, veña. E parece ser que fixo aparecer un coche de cabalo, non sei se... Facía así, bueno, ademais debeu de ter unha época moi problemática. Agora, o tipo este que hai na casa dice que o problema que tiña é que o tío facía estas trastadas para acojonar na casa a xente porque non lle deixaba andar ca moza, non? Ca criada. Entón, un bon día xuntáronse o pueblo, porque, claro, bueno, ali nos ruidos de noite, non se dormía naquela casa. Meu abuelo, que era así o máis, pois debía ser o listo do pueblo, ou que sei, pois dixeron, tú dormes con el. Entón agarrou, e meu abuelo, parece ser que era un tipo valiente, así non se acojonaba facilmente, non? E foi, e dicenlle, dormes con ele e tal, ás boas horas da mañá, no fallo, viu lume. Entón, polas regandixas das tablas do fallo, pois vía lume. Entón agarra e colleu un mechero e dixolle, estente quieto, que igual non acabas ben a noite. E meu abuelo creo que se deitou e vía. Despois, el agarrou e botou nunha moza e pararon de ver esas historias, esas travesuras que ele faría. A festa de San Eufrasio, 15 de maio, pois marca, como, digamos, case o comenzo da primavera. Para ese día todo o mundo había que estrenar vestido, por suposto, e xa era un pouco de verán, e todos estábamos desexando da festa esta. Moi distinta da que hai neste momento, porque daquela a festa empezaba a media tarde, e todos íbamos, neste momento é nocturna, tes que ter bastante aguante, son outro tipo de orquestras moi distintas, bastante aguante, refiro a xente maior que xa non nos gusta ir de noite á festa, gustanos facer a festa de tarde. Xuntábase en todas as casas, os familiares, amigos e veciños. Recordo que os músicos tamén se repartían polas casas, e según fora os da orquestra, e según fora de grande a casa, pois tocabanlle un ou tocabanlle dous. O que non tiño moi claro é se eran o barrio que lle tocaba ser remistas, era onde repartían os músicos, que senón estou pensando que para que tocara máis de un en cada casa teria que ser unha orquestra moi grande. Claro, isto é algo que nunca me paría pensalo. Eu recordo que na miña casa case sempre había músicos ou alguén, pero como tamén ali xuntaban os curas, pois non recordo exactamente porque, claro, hai moito tempo cando vivíamos ali, porque despois xa chegou un momento que estábamos estudando e como nunca se cambiaba esta festa para fin de semana, cando era no mes de maio era época de exámenes, por lo tanto non nos tocaba ir á festa. Eu recupereina xa a hora xubilada, cando non perdo sempre o 15 de maio, eu estou ali como un cravo para a festa. E antes se coincidía en fin de semana, venga, senón, pero mesmo houve un ano que pedín por asuntos propios unhas horas para poder ir á procesión, porque eso non lo querei perder.
Cando era nova, cando era pequena, eu recordo o 15 de agosto se celebraba a Nosa Señora, e o día seguinte era en Vilamor, unha parroquia máis arriba, o San Roque, e era tradición ir cos restos da festa anterior e coas cestas da merenda a comer de campo no San Roque. E para nós era extraordinario. E mesmo hai unha anécdota moi boa que teño escoitado a miña nai, que dice que cando estaba embarazada para nacer eu nací 24 de agosto e esta festa era o 16, que mesmo estivo na festa de San Roque bailando a muñeira, e que estaba precisamente ben Xoser, sei, e que había outra mestra tamén embarazada e lle decía ao meu pai: cantos estaban bailando aí? Porque estaban as dúas con as barrigas tremendas. Bueno, pois aí eu recordo que íbamos sempre coa cesta da merenda e que nos facía moita gracia, nos gustaba moito, era extraordinario, e además tiña que ir alguén máis cedo para escoller un campazo axeitado e buscábamos un que tiña parede, porque así na parediña que la baixa podíamos sentar, e se non é directamente no chan. Bueno, nós non sentábamos, deixábamos aos maiores, que nos estábamos moi ben educados. Era unha cousa que agora a xente se preocupa menos, a xente nova. Nos daquela era un agravio total, además podíamos castigar se non pensábamos en toda a xente maior que había ali para que sentara no sitio máis cómodo, ou mesmo na mesa, se nos ocurría servirnos antes de que serviran a xente maior e mesmo dos traballadores da casa. Había unha disciplina niso moi clara. Sí, eu recordo que na miña casa, por exemplo, aínda se comía bastante peixe, porque era algo que meu pai tiña moi claro, que, como comentei antes, casi tiña prácticamente acabada a carreira de medicina. Entón, eu tiña moi claro da alimentación sana. Entón, pois, eu recordo que mesmo daquela que non había neveiras, 2 veces ao mes ou así viñan a Lugo, iba o pescado nun saco que xa llo sacaban o coche de línea. Entón, ali, aquel día era un día de traballo, de poñer en escabeche, de preparar para que se conservara, non? E entón, pois, a peixe había con moita frecuencia. Recordo a merluza rechea, que máis facía a miña mãe deliciosa. Recordo a tarta de almendra que a herdeina eu, digamos, neste momento na familia, quen fai a tarta de amêndoa para todas as celebracións son eu, son a que teño a receita, porque os demais tamén saben facer, evidentemente, pero eso dixenme a min. Sempre o lacón trufado, que facía a miña nai moi rico, que ora sigue facendo a miña irmá Marica, cada un ten a súa especialidade. Recordo eso de peixe, algunha carne asada. O cocido era para outras datas, por exemplo, no Entroido era, por suposto, imprescindible o cocido. Había sempre bons fiambres. Era variada, na miña casa a comida era variada, e ademais a miña nai era unha extraordinaria cociñeira. Recordo que sí que se variaba, pero sí, o que era, sempre había eso, un entremés, un peixe, unha carne, unha ensaladilla con bastante frecuencia tamén, porque o que sí poñían eran moitas conservas, había moitas conservas. E tamén recordo que mesmo daquela, na miña casa, había na horta alcachofas, por exemplo, que mesmo hoxe non hai nas... Pero xa daquela se cultivaba unha chea de cousas que non era habitual no rural galego, que se cultivaban un montón de cousas que non había, e que se poñían en conserva. Cando había super produción, entón, pois, había un traballo que todo o mundo tiñamos que colaborar, por suposto. O que me parece extraordinario que seibamos facelo. E mesmo sin ter necesidade daquela, porque, repito, tiñamos caseiros, e aparte disso na casa pois había servizo tamén e tal, porque éramos moita familia. Entón, pero con todo iso, eu penso que mesmo nos traballos de matanza, creo que menos de quitado de lavar tripas, penso que fixen de todo. Que nos facían facer todo, sempre dicían, hai que saber facer todo e senón saber mandalo. Contaba Antonio Figueroa, contaba que decía que el Losada que pintaba con eso, con unha cuchara e un tenedor. Non sei se inventou Antonio Figueroa, que teña moita lume na cachola. Ou era, verdad? Que eu asistín a trastienda esa da rebotica de Antonio Figueroa, que era moi gracioso aquelo, non? Pois iba o vello Neira,
o Velloneira, Axel Foley, non sei que máis iba, eu non sei que máis, Antonio, sí, Pepito Galloso, algunha vez. Que Pepito Galloso era un personaje único. Eu vin unha vez en unha exposición miña e volví atrás nos cuadros e me chamaba e me decía que interesante este cuadro. E en realidad era unha cosa bastante simple, non? Unha cosa como o sol, non? Por exemplo, agora que me acordo así, eran cosas que soñaba eu que depois se reproducía así con aquelo e ele, que interesante, volvía para atrás e tal, e dice, joder, para ser profesor de matemáticas era un tío, non? Tamén de noite, cando chovía, se quedaba mirando para as luces de o baixo dali da Plaza de España, non sei? E me decía a min, aquí se ven figuras que non se ven en outras partes. E dicía, este está tan loco como a min, polo menos. Como mínimo. Pois era que íbamos a residencia, en principio íbamos a merendar, non é? Íbamos a merendar porque da merenda non la tasaban a estos tipos, e podíamos ir dos a, por exemplo, onde estaba este Gancedo, non sabes, íbamos os dous e tal, o Tenegro e eu, e nos daban de merendarnos tamén, que fora, non merenda, me acordo, pero normal, bocadillo de xabón, o que fora, poste, tal, a merenda. E depois da merenda, como xa estábamos ali xuntos, pois xa os liábamos para leválo para a habitación e que un pokercillo e tal, bueno, tal. E entón, pois claro, xugaba outro da outra habitación, e nós éramos tres, e entón un quedaba fora. E xogaban dous, non? Partían as cartas e tal, e entón o outro andaba por detrás, e miraban as cartas, e nos facía señas de si podíamos ir ou non podíamos ir. Eso era fundamental, non? Depois xa, o que levaban, o que non levaban, eso xa, porque claro, xa é o descarte, sabes como é, non? Por certo que non volvín xogar ao póker hai moitos anos, né? Porque claro, eso, o tes un ojo a visor ou palmas, non? Pois non sei como se me ocurriu unha animalada tal, pero eu que sei. E sempre fun así, pum, non é? Non sei, fixelle no cerao da clase e tal, como un centolo, cas pinzas e tal, pero cas gafas e a cara del estaba clavado, estaba clavado, tal que se viu ali el. E en que chegou, mirou para aquelo co puro así, como andaba, co debaixo do brazo, co chisme, e dixo, non que está mal, e tirou para onde estaba a mesa, tal. Todos temblando, que porque tiña unha mala hostia de carallo, non? O sea, el era práctico, non? O del era práctico. Meu pai se cabraba moitísimo, cambiaba de gafas, se poñía encolerizado de carallo e tal. Quizá dos máis, que a xente tiña un medo de carallo, meu pai, non? E depois en casa era buenísimo. Bueno, a min da guerra, acórdome da guerra e acórdome de ver unha de Montecubeiro, se conoce algo, vina polos meus ollos, ir nun cabaliño tapadiña cunha mantiña que a iban a matar, os falangistas. E de levar, o cura de Castroverde era falangista, de levar polos, levar de todo eso, cargada, que era todo para eso, para as comilonas deles. A guerra foi fatal. Eu, de guerra, temos ido comprar pan, era pan dese de maíz, que cocían, que estaba, parece que estaba aí todo. Pero bueno, temos ido, pero ainda non, eu non foi... Que se comía antes? Caldo, patatas con leite, que estaban ben ricas, patatas con leite, algo de bacalao, que era dos pobres, que agora é dos ricos, e bueno, un guixo máis ou menos. Eran as comidas que tiñamos, pero eran comidas sanas.
Eu recordo as comidas esas, a mí o caldo non me gustaba. A mellor, pois, miña madre puñeme o caldo, pero viña miña madriña e quitábamo, porque, claro, eu criei-me así, non vou dicir que me criei mal. Demasiado mimada. Pero, bueno, pero xa digo, as comidas eran esas, a espiga de maíz eran as muñecas que tiñamos. Cheguei a ter muñecas, pero non moito. Eu tomar a papilla da merenda que lles dan aos recién nacidos, eu iso non soube nada. O primeiro plátano que comín eu, sabe cando foi? Cando tiña 19 anos, cando fun a Madrid. E cando estuve eu en Madrid con miña tía, pois claro, traía plátanos e era cando eu. Acórdome que miña madre iba á feira e había unhas roscas así, que traían como se chama, de bolitas desas brillantes de almíbar e deso. Pois traían unha rosca deso, cando iba á feira en Castroverde, como siga vendo agora, que agora non valen nada, pero bueno. E xa digo, mire, eran as comidas que se comía, pero comíase comida sana. O pulpo, non, nesas edades de ir comer á feira, nada. Os maiores iban, sí. Había moita xente, e sobre todo matrimonios. Ao mellor deixaban, ao mellor matrimonios que eu conocín un que tuvo, non sei se 18 ou 20 fillos. Eles iban á feira, comían na feira e quedaba a filla máis bella ao cargo de todos os outros irmáns. E digo, fai falta, eu chamaba a atención a min eso. Contos, sí, bueno, de contos, sí, bonitos, picantes, como sea. A min os contos como a min xa me gustaron sempre, agora vou nos olvidando moito, pero, porque unha que me gustaron sempre, outra que agora, esa asociación que temos en Castroverde, son socia. Teño ido moitas excursións. Entón, como a guía vai contando contos, e claro, pide permiso todos, ao ser persoas maiores, se os queremos un pouco verdes, picantes. E nosotros dicimos que sí, por que non? A mí, sí, bueno, mesmo cos curas teño, co cura que temos hoxe mismo en Castroverde. Tamén un día nunha comida que estábamos porque tamén son do voluntariado. Entonces tiñamos unha comida e empezou ali o fotógrafo a falar non sei que de uns cuantos moi picantes. E dixen, pois espera, que vou eu. E dixen, Manel, autorízame a que conte un conto picante. E tal e cual. E dice o fotógrafo, sí, que é o verdadeiro. Dice, sí, xa. Bueno, picante de verdade, pero todo. Eso facíase no barrio. O barrio era unha... Date conta, pois, que ao millor 80% vivía aínda das leiras que estaban ao redor, ou unha zona que se chama Chá, que ainda hoxe está bastante virxe nese sentido. Ali había tamén toda a tradición da ribeira, e todo o mundo tiña viñas, o que era outra festa, a festa da vendima era espectacular, do mesmo xeito que a nosa educación de nenos estaba moi relacionada co viño. Había un certo control de se eras moi neno, que non o tomaras, pero o ambiente, os olores, os nenos esmagábamos as uvas nas arcas, de aí carretábamos o viño, había a comunicación da alegría. Non é como Lugo. En Lugo, nese sentido, na zona rural, o non ter viñedo crea outro tipo de cultura. A cultura da alegría, de ser máis abertos e todo, está a nivel universal. Cando viaxas polo países, nótalo tamén nese sentido, non? A cultura do viño ali estaba moi presente nese sentido. E as villas estaban, pois, ao mellor, a 6 kilómetros
da casa e xa ir cos carros, cas arcas, para recoller as uvas. Os nenos, claro, para nós era unha diversión tremendo. E as mallas facíanse en airas, que ademais pisábanse con bosta de vaca, que botas de agua, mezclala ben, e despois faz un chan, así, incluso ben nivelado e todo iso, cando seca, é cemento puro, é durísimo. E ali é onde se facían nesas airas tamén as mallas cos mallos típicos, tradicionales, e era unha maravilla, porque a cuestión que estaba sempre presente era a colaboración, solidariedade, axudarse uns a outros, e a comunicación. O sea, había sempre diversión, bueno, a porcentaxe de xente nova era moito máis alta. Eso sí que en min quedou moi fixado. Incluso cando vou, viaxo moito polos países árabes, eso é como encontrarme na miña mocidade nese sentido, porque ali poden chegar ao 70% da población de xente menor de 30 anos. Nos países que podes visitar, Marrocos, empeza eso a cambiar neste momento, e esa alegría, ti vas por unha aldeiña de Marrocos ou de Siria ou de tal, e ves inmediatamente a alegría da xente nova. Nós eso vivímolo, os sectores novos de hoxe, eso non o coñecen. É unha cousa totalmente diferente nesse sentido, é outra cultura diferente. E ali nas mallas, claro, os nenos tiñamos sempre o papel de andar revolvendo, era o que facíamos, pero tamén permitíannos un tipo de cousa que non nos permitían o mellor nun día normal, deitarnos máis tarde, meternos na erva, xugar, a aprender as nosas primeiras experiencias de todo tipo, porque iso tampouco xa se ensinaban, e logo os personaxes así curiosos, que había moitos, personaxes así, bueno, eu recordo moito un tolo que comía polas casas, ao mellor chegaba as dúas, chamaban na porta, miña nai baixaba xa capota do caldo, el sentábase na escaleira, nunca quería entrar, nunca molestaba, sentaba na escaleira, comía o caldo na potiña que lle traían e íbase. E iba sempre pola rúa berrando, era un berro constantemente. Pasaba pero pacífico. Despois, cando había as mallas e todo eso, ele estaba nun rincón, caladiño, esperando que lle levaran as cousas, e despois, nós, cruelmente, a veces tirábamos de pedras, e aí sí que era xa un problema de perseguirnos, e se nos pillaba, aquilo era así bastante serio. Pero ese era o ambiente da nosa infancia, e un pouco da primeira mocidade. Era un ambiente, aínda que a situación, lóxicamente, económicamente, era outro mundo, as necesidades eran tremendas, non tiñas tampouco unha alimentación así moi boa, pero a comunicación e a alegría tiña máis forza e estaba máis presente que hoxe, que na cultura que podíamos chamar da sociedade do século XXI.